Pois estamos de regreso neste formato que durante o mes de xaneiro por distintas circunstancias non foi posible sacar adiante. Algunhas moi negativas, como foi pois o trance en Adamuz e demais. Bueno, pois chegamos ao primeiro luns de febreiro e volve de novo este espazo que pretende dar voz aos grupos que teñen representación no Concello de Santiago de Compostela. Hoxe temos que escuchar xa no primeiro termo a formación, o Grupo de Compostela Aberta, que nos acaban de comunicar dentro do gabinete de prensa que fixeron todo posible por poder estar, pero movimento de axendas de última hora pois vai impedir poder contar con algún representante de Compostela Aberta. O que sí, xa temos aquí no noso estudio para empezar a debatir sobre distintos asuntos que teñen que ver coa actualidade de Santiago de Compostela, e o decía un anaco en conversas con Sara Garea, o que acontece en Santiago de Compostela ao final repercute tamén en certa medida nas nosas comarcas, por eso da capitalidade. Temos xa nos noso estudio a Marta Abal do PSDG-PSOE. Moi boas, Marta. Moi boas. Benvida. Gracias. Temos tamén representando o Partido Popular aquí en Santiago de Compostela a Nerea Barcia. Moi boas, Nerea. Moi bo día a todos e Que todas. tal estás? Moi ben. E tamén representando o BNG, o Bloque Nacionalista Galego, a Iago Lestegas. Lago, benvido. Hola, gracias. Bueno, o dito, faltaría por algún representante de Compostela Aberta que a ver se as circunstancias o permiten xa para o seguinte luns poder contar coa súa presencia. Imos a falar se vos parece, xa para entrar en materia do recente pleno, ese pleno onde se supón que cada pleno ten melloras para os veciños e veciñas de Compostela, que se falan das preocupacións dos veciños e veciñas de Compostela, que acontece, que ocurre en Santiago, darlle unha volta e melloralo. Que balance facemos dese pleno? Algúns dos puntos, tamén algunhas das críticas do grupo que se fixo o grupo de goberno fala da situación dos centros socioculturais. Tamén se pediron explicacións do novo modelo do ensanche de Compostela, e non sei se outros puntos que queiran sacar pois como importantes dentro dese pleno. Pois colledo o turno, pois se queredes como vos presentéis, se queredes, veña Marta, adiante. Moi ben. Bueno, pois, a ver, realmente foi un pleno un pouco descafeinado polo que a parte propositiva do goberno. De feito, pois o goberno non elevou ningunha proposta á consideración do pleno, cousa que en certo modo nos preocupa e, bueno, e pon de manifesto as súas dificultades de xestión, que é algo que levamos dicindo durante todo este tempo. E bueno, das iniciativas que levamos nos a consideración do pleno, pois nos preocupa a postura do goberno en relación cos centros socioculturais. A verdade, estamos preocupados, moi preocupados. Isto é importantísimo porque parece que xa nos olvidamos deles, en este caso sí que criticamos a falta de solidaridade e de empatía por parte do goberno. Nos preocupa todas esas persoas que levan sen cobrar a súa nómina dende o mes de outubro. Tamén nos preocupa bueno, como se vai articular o novo modelo de centros socioculturales. De feito, tamén puñemos en riba da mesa algunhas eivas que vemos nós na nova licitación de cara á prestación do servicio público. De feito, unha cuestión que a nos chama a atención de sobremaneira é que se reducen para 2 anos en máis de 1.800 horas anuales o que son as horas de animación. É dicir, eso realmente é un pouco preocupante e un pouco rechamante. Iso quere decir que se vai a poñer menos horas da atención ao público. É algo que nos preocupa. Tamén puxemos en riba da mesa a cuestión das instalacións deportivas. Todos coñecemos o recente caso da Gaiola, pero realmente hai un común denominador en canto ao malestar das entidades deportivas en canto á xestión de instalacións deportivas. Somos conscientes, e isto é moi importante, que a Xunta de Galicia debería de poñer máis, porque a Xunta de Galicia non pon absolutamente nada, e isto sí que é importante poñelo en riba da mesa, porque a Xunta en materia de deportes invirte nas outras 6 grandes cidades. É dicir, eso é unha realidade que se pode transparentar, e, sin embargo, en Santiago de Compostela non invirte nada. Temos carencia en consecuencia de instalacións deportivas, pero precisamente debido a esa incarencia hai determinadas cuestións que se deben de anticipar. Debense anticipar calendarios, debese ter unha comunicación moito máis fluida cos clubs. En este sentido, pois nos propuxemos algo tan básico como pois un teléfono permanente, é dicir, para, sobre todo para atención en fines de semana. Despois tamén, evidentemente, falamos de pavimentación. Temos un problema moi grave en canto ao mantemento da cidade.
non somos coherentes, non vamos a ser demagogos, somos conscientes que os recursos son escasos, pero tamén é verdade, somos conscientes que este goberno ten máis recursos que nunca, e en consecuencia, nese ter máis recursos que nunca, o goberno debería de priorizar realmente as súas actuacións administrativas. En este sentido, insistimos en que se incremente a dotación dos contratos de mantemento e, sobre todo, que se planifique, porque realmente o que estamos a ver agora é o resultado, en certo modo, dunha falta de planificación. Bueno, falta de planificación, en algúns momentos tamén o PSD da PSOE comparte esa responsabilidade non só o grupo de goberno, senón tamén a Xunta de Galicia. Que postura, que lectura fai o Partido Popular dese último pleno? Son estes os puntos principais que salienta o PSOE, o PP ten outros? Sí, para nós eses tamén son un dos puntos máis relevantes deste pleno, pero a verdade é que salimos dos plenos como que ao goberno non lles importa a nosa cidade, non? A nos preocúpanos, vemos un desleixo, aprobamos iniciativas, porque eles non as levan, aprobamos iniciativas, e que está facendo a alcaldesa, que está facendo o goberno de Santiago pola cidade? Porque cada vez, en vez de mellorar, estamos indo hacia atrás, estamos retrocedendo. Temos preocupación, temos preocupación tamén por esa falta de iniciativa, preocupación por esa xente que non está cobrando as súas nóminas dos centros socioculturais e que incluso deben de poñer cartos, non, dos seus bolsillos para poder ter material para a realización de actividades, aínda así. Non só repercute aos traballadores, senón tamén está repercutindo na cidadanía de toda esa xente que ao mellor soamente sae da súa casa para ir certas horas a semana a realizar unhas actividades. Xente que acudía ás actividades, chegaba ali e estaba a porta pechada. É tan complicado, é tan difícil mandar un comunicado de non se van a realizar as actividades. Vemos unha vez máis como o goberno está xogando coa cidadanía, non? Vemos como están as estradas. Da igual que vayamos polo rural, que pola cidade, que está todo cheo de fochancas, e non é agora porque chova. E non é agora, non vamos a intervir. É unha mentira. Estaba chovendo outro día porque interveñen. Están poñendo tiritas a algo que non van a solventar. Non van a solventar. E os cidadáns estamos pagando impostos. E os cidadáns cada vez por tres están rompendo as súas rodas. Despois, por outra parte, tamén vemos que, como presentei, vou falar do que levei eu, que me chamou moitísima atención, como son capaces de facer un copia-pega, que decía non, control C ou control V, a esas queixas que os cidadáns poñen, non, por liña verde ou por rexistro formal, para que a alcaldesa vai abrir o seu despacho agora, despois de 3 anos, a recibir a cidadanía. O despacho ten que estar aberto e a alcaldesa ten que estar disposta para a cidadanía todos os días do ano, porque o seu traballo é a súa responsabilidade. E se non ten un goberno, pois que tendrá tamén que ocuparse, e non é un control C, un control V, as queixas, porque a cidadanía merece moito máis que o que están a facer, porque estamos acabando ca cidade de Santiago. E neste caso, bueno, son moitos os temas que sacaron a colación o PSD e PSOE, tamén o Partido Popular, Iago Bestegás, esa lectura que fai do pleno recente, esas críticas, bueno, que tamén están saindo aquí un pouco do modelo de xestión. Vostede que hoxe é o único representante do grupo de goberno. Eu quero me centrar nunha cuestión que mencionaxe ao principio, aínda que non foi obxecto de debate no pleno, que é o novo modelo urbano de Ensanxe. Ese é un asunto en que estamos a traballar, pero non foi o obxecto de debate neste pleno. Non todos os asuntos son de competencia plenaria, non? Ainda que se pode falar sobre calquera deles no pleno, lóxicamente. Este é unha estrategia en que estamos traballando. Viñen, de feito, eu a semana pasada, o martes pasado, estiven aquí no Centro Sociocultural do Ensanxe, explicándolle á veciñanza cal é a nosa estrategia, cal é o noso plan, cal é ese modelo. Falaba Marta Val da importancia da planificación. Isto é planificación, non? Isto é planificar as transformacións urbanas a medio e longo prazo, porque, lóxicamente, as grandes transformacións urbanas exceden o ámbito temporal dun mandato, de calquera goberno en calquera cidade. Barcelona, por exemplo, están agora executando actuacións que se puxeron en marcha outros gobernos distintos hai xa varios anos, non? Por tanto, cando falamos de urbanismo, cando falamos de espazo público, cando falamos de mobilidade tamén, cando falamos de transformación urbana en xeral, hai que pensar sempre a longo prazo. Os políticos, algúns políticos teñen moita tendencia ao curtopracismo, non? A pensar a curto prazo, a pensar só nese marco temporal os 4 anos entre elección e elección, pero é importante, se queremos realmente mellorar
a calidade de vida a través da millora dos espazos onde vivimos, é importante pensar máis alá deses 4 anos. Por tanto, nós temos unha estrategia que é clara, coherente, integrada e moi reflexionada de que queremos facer co Ensanche. O Ensanche é o barrio de Santiago de Compostela con máis densidade de poboación. Iso é moi positivo, por exemplo, para o comercio. O comercio do Ensanche ten moita vitalidade, en parte pola súa localización tan central, pero tamén porque hai moita densidade, porque hai moitas persoas, por tanto, unha masa crítica, non, de posibles compradores. Ademais, a xente que vende fora do Ensanche, lóxicamente. Pero esa densidade de poboación tamén implica que haxa moitos menos espazos públicos de calidade que en outros barrios da cidade. E a veciñanza do Ensanche tamén ten direito, como a veciñanza de calquer outro barrio, a espazos públicos de calidade. Nós estamos traballando nesa estrategia, temos 2 proxectos pilotos, xa 2 anteproxectos, temos 3 anteproxectos, pero estamos xa traballando para licitar o de Santiago de Chile. Ese é o proxecto piloto desa estrategia, Santiago de Chile, porque é un dos espazos máis congestionados do Ensanche, creo que todo o mundo debe. Está para licitar. Este ano licitaremos a redacción do proxecto básico. Nós temos o anteproxecto de punto de partida, e hai que licitar a redacción do proxecto básico de execución. E antes de licitalo, abrimos este proceso de participación para definir esa licitación, ¿no? Para ver como queremos exactamente plantear ese proxecto básico de execución. Tivemos ese encontro coa veciñanza, publicamos na páxina web do Concello, no portal de transparencia, os 2 anteproxectos, o de Santiago de Chile e tamén o da Praza de Vigo. Imos habilitar tamén un formulario para que non todo o mundo se expresa da mesma forma, non a todo o mundo lle gusta relacionarse coa administración da mesma forma, non todo o mundo vai a xuntanzas veciñais, entón queremos que a xente que non vai a xuntanzas veciñais, pola razón que seña, por cuestión de horarios, de obrigas e demais, que tamén poida facernos chegar a través de un formulario online as súas achegas. Entón, este é o momento, unha vez que temos o anteproxecto, unha vez que temos ese enfoque inicial, esa visión, é o momento para recibir, para tomar nota das visións da xente, non? Este é o momento para facelo. O urbanismo participativo é unha forma de facer urbanismo e nesas estamos. E ademais pensando, insisto, a medio e longo prazo, porque as transformacións urbanas non son en 2-3 anos. Señor Estegas, aproveitando que xa temos aquí, en nada, seguimos con máis volta, pero xa que falamos do Ensanche, do cambio de modelaxe, Santiago de Chile, Praza de Vigo, que tamén estaba por aí inmiscuído, a xente pode lelo tamén na nosa página web, a parte de infografía un pouco de como sería ese novo Santiago. Como está o proxecto peleteiro tamén no Ensanche, tamén ubicado e tamén de importancia trascendental para o Ensanche do século XXI. Sí, e de feito, nese novo planeamento incluímos un espazo público de 1.395 metros cuadrados, é dicir, que nese plan tamén incluímos xa un elemento máis da nosa estrategia de millora do espazo público, non? Vai haber un novo espazo público de 1.395 metros cuadrados no ámbito do antigo Colexio Peleteiro, que ademais incluímos unhas normas de urbanización para que seña urbanizado con criterios de calidade, e agora está pendente de aprobación definitiva, está concretamente pendente de informe da Dirección Xeral de Urbanismo e Ordenación do Territorio, calquera a aprobación dun instrumento de planeamento ten que ter o informe favorable da Dirección Xeral de Urbanismo e Ordenación Territorial. Entón, en canto nos chegue ese informe, está ainda en prazo, teñen 3 meses para emitir este tipo de informes, mandouse a finais do ano pasado, e en canto se emita ese informe, que esperemos que seña favorable, xa se elevaría ao pleno para a súa aprobación definitiva. Entón, xa quedaría o planeamento listo, e xa quedaría ese ámbito disponible, ¿no? O sea, habilitado, digamos, para que a súa titular, que neste momento é a Sareb, pero que está na carteira, que ya vai traspasar a nova empresa, a nova sociedade digital, que se creo vai pouquinho, Casa 47, por artigo 47 da Constitución, que é o do dereito á vivenda digna e adecuada, xa poderá desenvolver aí, bueno, a vivenda protegida, a vivenda a prezos accesibles, ao que se comprometeu a ministra de Vivenda na visita que fixo a Santiago. Pois esta é a lectura lógica e comprensible que teñen as 3 forzas aquí presentes da lectura que foi do pleno, pero claro, estábamos a falar dos centros socioculturais, estamos a falar pois dos problemas derivados tamén con esa folga de transporte urbano que parece ser se hoxe non se soluciona, son problemas que afectan o día a día. Entramos en tempo de debate, esta é unha primeira lectura que facedes, pero que temas queredes poñer en riba da mesa pois para debatir e para ter ese tempo. Adiante, señora. O tema do Ensanche, porque, a ver, sí que é verdade que é un planteamento interesante, eso eu penso que todos podemos estar moi de acordo en que é moi interesante. Sí que nos gustaría, o Partido Socialista, sí que entendemos que estas cuestións hai que abordarlas canto antes. O problema de chegar ao 3º ano de mandato
e aínda ir a licitar unha redacción dun proxecto dunha parceliña, porque despois estamos falando que este ano vais a redactar o proxecto de Santiago de Chile, despois aínda quedaría a Praza de Vigo, despois, bueno, supoño que quedaría Doutor Teixeiro, un pouco todo eso, e despois tamén, bueno, a ver que pasa co conector central. Que quero dicir con isto? Compartindo co concelleiro que é importante planificar e as grandes transformacións urbanas producense a largo plazo, e eu penso que debemos de utilizar moito máis un poderosísimo instrumento que temos un pouquiño baixo horas neste momento, non se está tirando suficientemente deste instrumento que é o consorcio, no que estamos representadas as tres administracións públicas, e o consorcio para nós é o que debe liderar as grandes transformacións urbanas, sendo conscientes da importancia da planificación. Tamén é verdade que vamos un pouco tarde no que a este mandato se refire desde o punto de vista da planificación. Bueno, é boa noticia que se saque isto, pero hubiéramos gustado que se hubiese empezado antes con isto, porque son cuestións importantes, e non só para Santiago de Chile, tamén temos que pensar no conxunto do término municipal. Eu creo que todos temos na cabeza cuestións que se nos ven á cabeza ámbitos nos que é importante intervir, na zona de Pontepedriña, na zona de Romero do Naio, precisamente porque temos que ter todo planificado e temos que ter os proxectos máis ou menos listos precisamente para concurrir a fondos, porque se algo sabemos é que isto cos fondos propios dos concellos non se poden acometer. É importante que aceleremos moito esa planificación, e nós creemos que o Consorcio de Santiago, creo que ao respecto pois podería decir algo moi debería ter un papel moito máis importante do que ten agora. Prolusións deste gas. A planificación do conxunto está feita a través de diferentes instrumentos que existen. O Plan Xeral de Ordenación Municipal é un instrumento que planifica o conxunto. O Plan de Mobilidade Urbana Sostible é un documento que planifica a mobilidade no seu conxunto. O Plan de Accesibilidade Universal é outro documento que tamén planifica a accesibilidade universal, ¿no? a materialización dese dereito no seu conxunto. A min gustaríame moitísimo poder abordar e resolver todos os problemas de Santiago ao mesmo tempo na primeira metade do mandato. Encantaríame, de verdade. Oxalá pudese abordar todos os problemas ao mesmo tempo e resolverlo todo en 2 anos. Encantaríame, en serio. Pero temos que ir por partes. Entón, empezamos organizando o concurso do conector central da cidade, que non foi fácil. Organizar un concurso desas características non é fácil nin é rápido. Levounos un tempo organizalo, realizouse a primeira fase, acabou o 9 de xaneiro a primeira fase, e agora en febreiro vaise xuntar ao xurado para escoller as 5 propostas que se terán que desenvolver a nivel de anteproxecto. Entón, unha vez que puxemos en marcha, unha vez que definimos, puxemos en marcha, articulamos e lanzamos ese concurso coa colaboración do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, que, como sempre, agradezo, inmediatamente despois puxémonos co ámbito lindeiro, que é o ensanche. De feito, unha parte do ámbito do conector central está incluído no ensanche, porque o conector central son casi 46.000 metros entre San Clemente e Santa Clara, que inclúe a Praza de Galiza, que é un nodo urbano importantísimo, un espazo de gran singularidade, de gran complexidade, que forma parte do ensanche, ¿no? Entón, agora estamos traballando no ensanche en coherencia con ese concurso do conector central. Entón, insisto, hai que ir por partes cunha visión integral, porque temos unha visión integral. Eu teño falado de que o noso modelo urbano, este goberno ten un modelo urbano, non sempre houbo un modelo de cidade. Houbo, hai moitos anos, sí que houbo un modelo de cidade, de feito as grandes transformacións urbanas, seamos realistas, se fixo baixo mandato socialista e con serias dificultades, porque as grandes transformacións provocan eso. Por eso estou dicindo que houbo, hai moitos anos, despois quedou un pouco desfigurado, e agora hai outra vez un modelo claro de cidade, que é unha cidade compacta, non hai modelo claro de cidade, porque vostedes tampouco saben xestionar esta cidade. Decía vostede agora mesmo que hai que comezar por partes. A primeira parte que hai que facer é non mentir. Non se pode anunciar a bombo e platillo unha obra no ensanche cando no mesmo anuncio din que non hai tempo para facelo, pero que este ano que non se vai a realizar. Cando se vai a realizar esta obra? Como son capaces de anunciar cousas que non van a facer? Como van a ser capaces de xestionar isto se non son capaces de solucionar os problemas do día a día, como as fochancas, como a iluminación,
como a que esta cidade limpia, como os desbroces, e son capaces de xestionar isto. O que está facendo aquí a alcaldesa é enganar de novo a nosa cidade. Está sumergida nunha campaña electoral a costa dos cidadáns. Primeiro, non mintan, fagan o que teñan que facer pouco a pouco e despois métanse, si eso, en grandes, como din vostedes, en grandes iniciativas, non? Como é a humanización do ensanche, pero a primeira parte é Iago Lestegas non mentir á cidadanía. Este é o goberno dos anuncios e das mentiras, de mentir a todos os compostelás e as compostelás. Non mintan, non anuncian cousas que non van a facer, que saben que non son capaces. En 3 anos non o fixeron. Van a facer nun ano, que lles queda nuns meses, máis bendito. No. Calquera, vou explicar como funciona un proceso de transformación urbana, un proceso de regeneración Non me urbana. ten que dar clases absolutamente nada. Aquí as cousas claras e a xente o que quere ver son resultados. Non nos teñen que dar explicacións, que o que están moi acostumados o voso goberno a darnos explicacións de como se fan as cousas. Realicen. Escoitamos a Lestegas. Calquera proceso de regeneración urbana, de feito, o noso plan para o ensanche podemos integrarlo no concepto de regeneración urbana, porque actuar sobre un espazo que existe, que está construído en anos, que ten a súa vida, que ten as súas dinámicas, pero que ten tamén os seus problemas, e, por tanto, regeneración urbana, calquera proceso dese tipo ten que ter unha fase de planificación e unha fase de execución. Unha fase de execución, ademais, que se prolonga durante anos. Podería poñer moitos exemplos, pero como me di que non quere que lle explique, pois non me ten que dar clases de nada. Pois non lle explico, non pretendo darlle clase absolutamente de nada. Pero nós estamos na fase de planificación, que é unha fase importantísima, porque a posterior execución depende de que se planifique ben. Esa fase de planificación inclúe un proceso de participación, que é no que estamos agora. Se fixésemos unha obra sen ningún tipo de participación, o PP criticaríanos por non incluir a veciñanza e por non ter en conta a veciñanza. Agora estamos facendo un proceso de participación, de escoita, de diálogo, de tomar nota das demandas. De escoita non hai diálogo tampouco ca cidade. Son copias e pegas. Estiven o martes pasado Son en copias e diálogo coa pegas. veciñanza. No, está moi enganado. Bueno, creo que estiven, non o soñei. Estiven o martes pasado no Centro Sociocultural do Ensanche ás 8:30 escoitando a veciñanza que veu ali, que ademais foi moita, tivemos un diálogo super interesante, super productivo. A xente, eu creo que saleu moi ilusionada co que imos facer aí, con dúbidas, lóxicamente, que tentamos aclarar na medida das nosas posibilidades. Incorporamos moitas observacións moi interesantes. Entón, nós estamos nese proceso participativo, que é fundamental para que despois o que se execute esteña ben. O que non podemos é actuar con improvisación. É como actúan sempre, improvisando. Sí, nunca. E o diálogo non consta só dun día, o diálogo é todos os días ca veciñanza. A veciñanza é a que sofre os problemas, a que está na cidade, porque vostedes parece que están gobernando outra cidade paralela. Bueno, estaba intentando explicarle este gas, pero non quere que lle explique. Pero non quere que lle explique. Lo que queremos que nada, moi breve sobre este punto, que sí que a planificación é moi importante, pero hai que ser, entendemos que hai que ser máis ambicioso no seu ámbito territorial, precisamente por isto, e tamén, sobre todo, hai que estar xa buscando fondos. Pero hai un tema moi importante que tamén nos preocupa. O ensanche é importante, pero os barrios son moi importantes e hai un deterioro bastante importante pois en barrios como pois pola zona do Clínico, que non me sale ahora o nombre, disculpade, Dios mío, Santa Marta. Santa Marta, si, a Choupana, todo por aí, decir, pero digo por poñer algún exemplo na zona do rural, é dicir, o goberno debería de plantear tamén unha planificación, nós insistimos na planificación, pero con cartos e cos contratos que temos, de intervención nos barrios, actuacións a intervir nos barrios durante este ano e durante o ano que ven, porque eles tamén teñen que ver que nos preocupamos e nos ocupamos deles, que non só é ensanche. E iso é complementario ás grandes transformacións urbanas que temos que facer. Temos que atender o grande, pero tamén o pequeno, sendo conscientes de que os recursos son escasos e a veces hai que desviar máis recursos a esas actuacións primarias precisamente que temos nos concellos. Esas actuacións pequenas son moi importantes e tamén as facemos. Por exemplo, unha obra que, na miña opinión, quedou moi ben, que foi o espazo público que se creou na Rúa dos Loureiros, no cruce que baixa pola Estila, que baixa cara a Maxisterio, cara a Enfermería. Aí creouse un novo espazo público onde non existía, converteuse unha rúa nun espazo público pavimentado
granito, de calidade, con bancos, con árbores, etc. É unha operación moi pequeniña, acupuntura urbana, como lle chaman en algúns sitios, que mellora moitísimo o funcionamento dun espazo concreto, unha actuación de pequena escala, non? Exacto. Acupuntura urbana temola que facer nos barrios tamén. Que é o que máis demanda. Estou poñendo un exemplo, pero bueno, podría poñer outros, pero quero Porque dicir os que temos un pouco descoidados, é dicir, non están o suficientemente atendidos. E moitas veces son esas actuacións pequenas que dan resultado, precisamente. Son actuacións que non requiren grandes investimentos, pero que dan resultado. Falabas antes do consorcio, por exemplo, o consorcio fai todo o seu plan de mantemento da pedra que pisa, chamase de feito o programa. O consorcio encárgase de non en toda a cidade histórica, pero si na Amendoa, no antigo recinto Intramuros, ocúpase do mantemento, é dicir que sí que hai unha cultura do mantemento en Santiago de Compostela, que todo se pode mellorar, efectivamente, que se podería facer, oxalá se pudese facer moitísimo máis, os recursos, lógicamente, que tives experiencia de xestión, sabes que os recursos son limitados, hai que distribuílos de unha forma o máis eficiente, o máis xusta posible, pero os recursos son limitados e, por tanto, nós imos actuando nas zonas que consideramos máis prioritarias, máis necesitadas, por exemplo, o caso de Santiago de Chile. Santiago de Chile, pero que todo o mundo está de acordo en que é unha das rúas do ensanche máis necesitada desa. A mí non me gusta falar de humanización, é un concepto que se utiliza moito, non me gusta utilizarlo, eu falaría máis de millora do espazo público ou incluso agora teríamos que empezar a falar de renaturalización, ¿no? de traer a natureza á cidade, de incorporar a natureza nos espazos onde vivimos, nas rúas, nas prazas, nas avenidas, porque é certo que en Santiago de Compostela hai poucas árbores nas rúas en Santiago de Compostela. Temos moitos parques, e moi bons, que sí que son produto dunha planificación que se fixo durante moitos anos. Temos moitos parques e xardís, e son unha maravilla, son unha das grandes valores que ten Santiago. Pero descuidados totalmente. Pero temos poucas... Porque non interesa, porque discrepa, porque é a realidade da cidade. Porque pero dicía que temos temos poucas árbores nas rúas, por exemplo, nas rúas do Ensanche temos poucas árbores, nas prazas, non temos espazos públicos moi duros, sobre todo os que se fixeron nos últimos anos, e temos que ir mudando iso porque agora además, como estamos vendo, o cambio climático, que vai haber cada vez máis fenómenos extremos, van ser cada vez máis frecuentes e máis extremos. Este episodio de choivas que estamos tendo, este tren de borrascas, aquí sempre choveu, pero non choveu desta forma, non chovía desta forma, entón temos que ter tamén máis pavimentos permeables, máis elementos vegetais que favorezan que o terreo absorba a choiva cando se produzan fenómenos deste tipo e que non haxa inundacións, etc. Entón, todo iso é o que estamos pensando, o que estamos facendo, como mellorar a cidade para que a xente viva mellor e para que tamén resistamos mellor o cambio climático, que é unha cousa que está aquí. Para que a xente se poña unha imaxe, sería algo semellante ao que se fixo en Alfredo Rañas, por exemplo, darlle máis protagonismo ao peón, un pouco nesa liña. Sí, é que, de feito, no ensanche xa hai exemplos de como se pode actuar para... Mira, agora mesmo, Santiago de Chile, 15 metros de sección de rúa, máis ou menos, 10 deles dedicados ao coche, ao automóvil, e 5 aos peós. Tratase de invertir eso, non? Un carril central de 3,2 metros para os coches, os autobuses, as bicicletas con tráfico moi calmado, probablemente a 20 km por hora, dúas bandas laterais de 2,2 metros cada unha, onde iría todo o que é estacionamento, árbores, bancos, algún espazo para unha terraza de hostelería, etc. O sea, zonas de descanso, tamén zonas de carga-descarga, estacionamento con período temporal limitado, etc. E despois, as beirarrúas de polo menos 3,6 metros. Entón, unha calzada central, agora mesmo hai 2 carrís na mesma dirección, e 2 bandas de estacionamento, con un estacionamento en dobre fila, etc. ¿no? Todo isto trataríase de ordenalo e distribuir o espazo público de unha forma máis xusta, máis eficiente, máis equilibrada, porque hai moitas persoas, por exemplo, hai moitas persoas maiores no ensanche que necesitan bancos para sentar. Pois arreglade as beirarrúas, que están todas as beirarrúas que temos, están as lousas todas levantadas. A xente maior está caendo, non fai falta ser maior para caer, porque non arreglade xa o que está feito e despois ides a esos supostos grandes proxectos que tedes en mente. Estás amañando o que está feito. Non está amañado. Por unha banda unha cuestión de mantemento e por outra banda unha cuestión de transformación. Pero non hai nin mantemento nin transformación. Tendredes primeiro que manter o que está feito. Eu non comparto a túa visión catastrofista da vida. Non é catastrofística da vida, pero ainda ten a valentía de reírse. A cidade é como está. Os veciños falan. Que máis quere? Vostede debe vivir nunha cidade paralela, volvo a repetir, nunha cidade paralela, catastrofística, e como estades poñendo vostedes a cidade. A cidade é que estás exactamente definindo como está a cidade, catastrófica, por mor do goberno local.
Son dúas visións antagónicas dunha mesma capital. Dous mundos diferentes. A ver, eu comparto en que hai que meter máis recursos en mantemento, é imprescindible. É dicir, hai que meter máis recursos en mantemento de pavimentos de vías públicas, en mantemento de aceras, é esencial porque, bueno, é imprescindible para ter a cidade, ter o concello en xeral, non só a cidade, pois, bueno, como ten que estar. Nese sentido, eu sigo insistindo. Este goberno, eu tiven competencias en materia de facenda na legislatura pasada, ten máis recursos que non. Eso é así. Entonces, se corresponde ao goberno priorizar para que Santiago, pues, ademais de, bueno, que sea tamén, bueno, un elemento dinamizador económico, e para ser un elemento de dinamización económica, pues ten que ter unha carta de presentación boa e potente. Bueno, outro dos temas que me gustaría sacar antes dun último tema xa, pois de maior tempo para debatir, pero que estivo moi en boca nos titulares e demais, da visión que ten a implantación posible de radares en distintos puntos da nosa cidade. Un xeito de velo de modo recaudatorio e un xeito de velo de cumprir coas normas e non ter pois ningún tipo de medo cando un cumpre as normas. Iago Lestegas, canto se van a implantar, en que zonas? Isto é unha medida xa a corto prazo ou... Bueno, a ver, o único que quero dicir sobre esta cuestión é que os radares son un instrumento necesario para velar polo cumprimento da normativa en materia de tráfico, non? Si falamos de cargo de tráfico, si falamos de seguridade viaria, pues hai que falar tamén de radares. De feito, no pleno, a min gustoume bastante como explicou Sindo Guinarte, sei que isto nunca se fai, non? Pero a min gustoume como explicou Sindo Guinarte esta cuestión. Entón, os radares son un instrumento necesario para empezar, para salvar vidas. Eso é do que se trata. Vale. Hai ubicacións xa concretas? Falábase do barrio de Conxo, falábanse de distintas... Que número de radares? Cantos se van a implantar? Non sei o número de radares concreto, non teño esa información. Pero serán no ensanche, serán nos barrios, serán... A ver, eu, en relación con este tema dos radares, a verdad que bueno, fixo correr ríos de tintas, nunca mellor dito. Hai que ter cuidado co que se ve. Isto é moi, moi importante. Non se pode anunciar vamos a retirar os radares porque sí. Porque se ten demostrado, ahora mismo non teño os datos, pero teñese demostrado que os radares ben colocados e con uns informes, evidentemente, que acrediten ou que aconsellen a posta dos radares, teñen unha medida sobre a seguridade, ten un efecto sobre a seguridade vial importante. Eu creo que nos podemos acordar do radar que está en Conxo, sí que é verdade, a ver, todos os que pasamos habitualmente por aí, a cidadanía, os veciños e veciños de Santiago, sabemos que temos que respetar os límites de velocidade. Pero tamén quero dicir unha cousa importante, non me quero imaginar esa zona sin radar tamén. A mí me preocupa desde o punto de vista da seguridade peonil incluso, é dicir, os veciños de Conxo, bueno, que cruzan, que teñen que cruzar, bueno, pola mal feita obra de separación de ambos lados, non? Entón, nos sí que é verdade que nos en relación con estes novos radares non solicitamos informes ao goberno. É dicir, non somos da opinión de que os radares hai que retirar todos os radares son malísimos, non, porque se ten demostrado que teñen efecto de calmado do tráfico, pero tamén é verdade e consideramos que antes de poñer novos radares deberían de achegarse informes, e foi o que solicitamos, informes que conclúan que é necesario poñer esos radares, porque desde o noso punto de vista dubidamos moito que sea necesario poñer outro radar como se viña anunciando no túnel do Orrio. A verdade é que o dubidamos, porque realmente eu non vexo, xa vexo que o que existe xa ten o efecto que ten que ter. Entonces, nos preguntamos e solicitamos esa información. Bueno, por lo de agora non obtivemos ningún resultado ao respecto. Partido Popular, Nerea. Claro, nos estamos bastante abrallados porque a Goretti da oposición decía radares non. A Goretti que está gobernando agora, radares sí. Que Goretti é real? A cal Goretti lle facemos caso? No Partido Popular non decimos que claro que queremos seguridade, non?
Pero non decimos de retirar todos os radares, sino de retirar o de conxo e outras formas de sinaléctica, non? Outra forma de seguridade viaria é arreglar todas as estradas. Porque non arranxan as estradas? Cantos accidentes están provocando? En Laraño, cantos accidentes aconteceron en Laraño nestes últimos meses? Por que non escoitan esa veciñanza? A ver que solucións posibles se lles pode dar. E por que estamos obviando iso? Dentro do Partido Popular, claro que queremos seguridade, pero queremos unha seguridade, non un afán recaudatorio que teñen vostedes. Non, decía que non sabe cantos radares van a poñer, creo que sabe cantos radares van a poñer, os suficientes para recaudar esos 5 millóns de euros. Que van facer con eses cartos? Pagar máis asesores aínda dos que teñen? Asesores para qué? Para qué? Se a cidade está peor que nunca. Non tiñen asesores vostedes, o PP non ten asesores. Suficientes asesores e vostedes teñen máis asesores dos que deberían. Vostedes están gobernando. Que cidade están levando a cabo? En Ribeira empeza a gobernar o Partido Popular e aos 2 días, ás 48 horas, xa tiñan escollido a dedo a un asesor para aquí para Santiago. Iso a que se dedica o goberno. O PP non escolle a dedo os asesores. Eso xa estaba máis que meditado. Máis que estamos aquí a falar... Non, pregunta, como selecciona os asesores? O PP publica un anuncio en LinkedIn. É que non necesitamos. Hai unha oposición, concurso de oposición. Non. Temos os asesores necesarios. Vostedes teñen por encima dos que deberían de ter. Así que non veña mofándose de por riba de onde están invertindo os cartos dos cidadáns que son asesores e ainda veña con recochino reíndose deste tema. Quería engadir algo máis, Marta, vale? Despois... Sí, eu só quería engadir algo importante. Segundo se anunciou onde se iban a poñer os radares, nos temos dúbidas que se vayan a incrementar os ingresos en esa cantidade que está dicindo que dixo o goberno. E iso, porque creo que, hombre, eu ahora mismo non teño os lugares exactos, pero un radar iba a ir, outro radar no túnel do Hórreo. Bueno, iba a ir un fotorrojo, creo que na Avenida do Lugo, ¿no? Pero realmente ya estamos falando de un incremento porcentual altísimo. Entonces isto nos leva á conclusión que fixo o voceiro do Grupo Municipal Socialista. Isto é máis que afán de recadar, é afán de cadrar. E isto é moi importante. Bueno, xa para ir concluindo este punto, Iago Lestegas, algo máis que engadir, temas radares... Non, a mí fascina o discurso demagóxico populista é bastante hipócrita. Non é demagóxico nin hipócrita. O Partido Popular sobre a cuestión do persoal eventual. No tema do persoal eventual e dos asesores, non? O Partido Popular... Somos 11 concelleiros que temos os mesmos asesores que vos sendo menos. Home, o goberno ten que ter persoal eventual para desenvolver o seu traballo. Que traballo están a facer? Pois o mesmo que fai... Que traballo están a facer vostedes? Adrián Villa non é asesor no Parlamento de Aquí Galicia. non estou falando de Adrián Villa. Aquí non vemos a falar de ningún compañeiro, non estamos poñendo nome de nadie. Hai concelleiros do PP que levan moitos anos traballando como asesores do Partido Popular noutras administracións. Vostedes todo a dedo. A mí sorpréndeme que os concelleiros do Partido Popular, incluso os que traballan como asesores do Partido Popular, critiquen e cuestionen... Que lle gustaría estar no posto de Adrián Villa, vostede, por iso acabo de sacar aquí. Non, pero a mí parece sorprendente que persoas que traballan como asesores, que foron asesores, que son asesores de hai anos, se dediquen a denostar a figura do asesor. Pareceme increíble, é como se eu denostase a figura do arquitecto. Como é posible que unha persoa que traballa como asesor, que leva anos traballando como asesor, en diferentes postos, critique, cuestione e denigre a figura do asesor? Non, para nada. Vostede está lle dando a volta a todo isto. Somos 11 concelleiros cos mesmos asesores e sodes vos menos que a nos. Imos a mandar un saúdo aos asesores e asesoras do Pazo de Raxoi, que non teñen aquí como defenderse. Imos sacar outro tema. Acaba de celebrar Fitur. Santiago de Compostela vendeuse como destino de congresos. Ali estivo presente a rexidora, ali estivo presente a concelleira de turismo e outros asesores acompañantes e demais, pois para facer esa presentación máis bollante, máis interesante, non? Pero tamén a colación, se queredes facer unha valoración de Fitur e demais, pero hai unha noticia que nos chegou e que
Unha primeira lectura. A ver, a mí non me gusta facer este debate sobre turismo, nunca me gustou, en termos cuantitativos, non? De feito, creo que precisamente parte do problema é que para o PP, por tanto, para a Xunta de Galicia, o debate do turismo é un debate, neste caso concreto, sí, sempre é unha cuestión cuantitativa, non? Canto máis, mellor, non? Un pouco o turismo, o modelo de turismo a granel. Ese modelo de turismo a granel, que é un produto da globalización, da hipermobilidade, non? Fillo desa lógica cuantitativa, dicía, de canto máis, mellor. E non necesariamente así. Cada vez imos a peor. Temos aí o Ano Santo, que vai a pasar na nosa cidade? Unha cidade que debería de estar no máis alto, que é Santiago de Compostela, por todo o que ten. Que atracción turística? Que está promovendo o goberno de Santiago? Nada, nada, porque para eles canto menos turismo, pois moito mellor. Pero isto repercute na cidade, no comercio, na hostalería, e repito, non son datos do Partido Popular, son datos do INE. A ver, o Partido Socialista tampouco defende un turismo a granel, eso é evidente. Queremos un turismo de calidade, queremos que os que nos visitan sean por razóns turísticas en sentido estricto, sean por outras razóns, que é moi importante poñer en riba da mesa o turismo de congresos, pois queremos que se queden, queremos que aumente o número das pernoctacións. Os datos interanuales demostran que Santiago sigue recibindo maiores visitantes, que a cidade de Galicia que maiores visitantes recibe, e tamén é a cidade líder de pernoctacións, interanualmente falando. Con lo cual, bueno, pero sí que o que pasou en decembro sí que nos pon en riba da mesa que estamos asistindo a un certo estancamento. Entonces, aquí cada un ten que facer, cada administración, e isto é moi importante, ten que facer os seus deberes. É necesario mellorar a conectividade interna de Santiago, eso é evidente, eso é obvio. Neste sentido, creemos que o concurso de taxis xa tiña que estar máis que licitado. Non sabemos nada dese proceso que é importantísimo. Tamén é importante que se resolva canto antes o concurso de transporte público, pero tamén é necesario mellorar, e isto é moi importante, a conectividade aérea. Si que é verdade que o ano pasado, antes de que se marchara Ryanair, xa asistimos a uns datos, unha baixada bastante alarmante. Nos entendemos que a AENA está a facer o seu traballo. De feito, a AENA está a facer unha importante labor de búsqueda de novas rutas que se están poñendo en riba da mesa e non ter que depender de Ryanair, que iso é unha boa noticia. E tamén creemos que para a AENA Santiago é un aeroporto estratégico, porque senón non se iba a facer a inversión de máis de 26 millóns de euros que se vai a facer na pista de aeroporto. Con lo cual, nese sentido, creemos que hai unha clara aposta. Sí que votamos en falta unha aposta decidida por parte do goberno municipal para mellorar estes dous elementos que son esenciales da mobilidade interna e, dende logo, para atraer ese outro turismo que tamén nos interesa máis, que é o turismo de congresos, e atraer un turismo en sentido estricto que de visitantes que teñan por Santiago como lugar de pernocta, non que pasen por Santiago de paso. En este sentido,
Cando digo que forma parte, pois, todo isto implica varias administracións, sí que volvemos a botar en falta, e sempre o dixemos e o sostuvemos, o papel da administración autonómica. Aquí nin está, nin se lle espera. Nos vemos que en outras comunidades autónomas a administración autonómica saca concursos para mover as liñas aéreas, son concursos de patrocinio e son públicos. Aeroportuarias dos 3 aeroportos que temos. Señor Estegas, non lle gustan os debates turísticos? Os debates cuantitativos. Cuantitativos, certo, cuantitativos. Pero que factores, que análise fan de que realmente a Coruña sexa máis visitada pois sen o peso que ten o Camiño de Santiago, que aumenta exponencialmente en cifras? Fais algunha lectura dende o grupo de goberno? Fala o PP de turismofobia, en fin, pero que lectura se pode facer de non ter ese reclamo de visita pois nunha segunda posición despois de Vigo? Hai algunha lectura realmente destes datos? En primeiro lugar, é certo que o modelo turístico de Santiago é moi estacional, ¿no? Que en outras cidades igual non é tan así, ¿no? Pero é certo que en Santiago hai un turismo bastante estacional. Non sei que peso puido ter, non sei, nese dato da Coruña ou o turismo de cruceiros, por exemplo. No, tanto a Coruña e Vigo son portos receptores de cruceiros, cando desembarca un cruceiro, desembarcan moitas persoas. Por milleiros. En moi pouco tempo nun sitio, non? Que tamén produce uns problemas, uns desafíos de xestión importantes, que supoño que na Coruña e en Vigo estarán con iso. Falaba Marta Val na súa intervención algunhas cousas que me pareceron interesantes, falaba do turismo de congresos, e precisamente o Concello de Santiago estivo, non hai nada, en Fitur, promocionando a oferta, ¿no?, de Santiago de Compostela para turismo de congresos. Estivo tamén Borja Verea, pero foi con outro propósito distinto, foi con un propósito de desprestixiar Santiago de Compostela, a pesar de ser unha cidade moi emblemática. Agora lle dou paso. Santiago de Compostela é un destino turístico moi emblemático e ten que ser gestionado como tal, ¿no? Eso implica maximizar os beneficios do turismo e minimizar as súas externalidades, os efectos negativos que os ten sobre as persoas e sobre o territorio, ¿no? En esas está este goberno, maximizar os beneficios, minimizar os impactos negativos, as externalidades. O turismo de congresos é sempre unha oportunidade, son moitas as cidades que estamos tentando que veña máis xente a congresos, porque justamente permite maximizar os beneficios minimizando os impactos negativos. Falabas tamén ti, Marta, da política aeroportuaria, que é fundamental. A política aeroportuaria, aí, bueno, os concellos pouco teñen que facer. En feito, tampouco teña moito sentido que os concellos onde están os aeroportos. Sí, pero a cuestión é que un habitante de Palas de Rei é tan usuario do aeroporto de Santiago como o habitante de Santiago. E, por tanto, a política aeroportuaria ten que ser unha política feito, mira, a xente da Mariña vai coller o avión a Avilés. Sí, comparto ese non podemos enfocar o debate aeroportuario en termos locais ou localistas, municipais. Son infraestructuras pero desde o Concello temos moito que facer tamén. Sí, pero é unha infraestructura. Entre outras cousas, mellorar a conectividade interna no término municipal, que non é pouco. Sí, pero as administracións que deben gestionar a política aeroportuaria é a Administración do Estado a través de AENA e a Xunta de Galicia, porque os aeroportos, insisto, non son unha infraestructura municipal. É o mesmo debate que teñamos co Chus. Non é unha infraestructura municipal. Non significa que o Concello onde está radicado non teña que facer cousas. Pero non é unha infraestructura municipal. O bloque da legislatura pasada non opinaba o mesmo. Non a respecto de que non é unha infraestructura municipal, sino o papel do Concello. Un veciño de Catoira tamén utiliza calquera dos aeroportos. Creo que o feito de ter 3 aeroportos en Galiza é un problema. Creo que é un problema. Creo que non ten sentido que haxa 3 aeroportos. Pero o aeroporto da capital. Nos queda un minuto, Nerea, un minuto rápido. Unha vez que finalice. Tamén vai haber obras, como recordamos, no aeroporto de Santiago, en fin. Claro, que vai pasar con ese peche da pista, que vamos a baixar outra vez de visitantes. Foron a Fitur cunha campaña de mentira. Decían que desplazarse, que estaba ben conectada, que estaba ben equipada. Todo é mentira. A vostede todo é mentira. No, porque vostede é o goberno da mentira. Vive instalado neste putismo. No, para nada. E non me interrumpa. Despois, que todo estupendo. Cando que é estupendo para vostede, que veña aquí un turista que ao mellor arda un autobús, que non chegan a coller o Eu non dixen que todo estupendo.
Sí, acabo de decirlo, que sí, que todo estupendo para vostede. E é o que levaron a Fitur, que todo estaba ben conectado, que estaba todo equipado, que todo era estupendo, que queren, o sea, xa non lle vale con mentirle aos cidadáns de Compostela que teñen que mentirle a xente que nos visita. Queda nada, 30 segundos. Moi breve. 20 segundos, Marta, 20 ya, rápido. Moi breve. A ver, realmente os datos son en certo modo preocupantes, os datos de decembro. Sí, comparto que a política aeroportuaria é algo máis complexo, pero atraer visitantes como fai Coruña e como fai Vigo, iso depende esencialmente do Concello. E nese sentido, os datos demostran que os deberes non se están a facer. E iso é un problema. E insisto, non queremos turismo a granel, queremos turismo de calidade. Iso é moi, moi importante. E queremos máis pernoctacións e queremos congresos. Pero o básico para eso o Concello non o está a cumplir. Últimos 10 segundos. Eu insisto no que dixen, maximizar os beneficios do turismo, minimizar as súas externalidades. Hai moitas persoas que están moi preocupadas polos impactos que ten o sobreturismo, é dicir, o turismo que excede a capacidade de carga nun territorio na súa vida, sobre todo, por exemplo, xente hacia histórica, xente que vive no Camiño de Santiago, non só en Santiago de Compostela. Fale cos hosteleiros, a ver se teñen a mesma idea que ten vostede. Non fala, están preocupados porque non hai turismo. Non hai turismo, fale cos do comercio. Con que hostelería está falando? Ca de Vigo? Hombre, claro que están contentos, pero ca de Santiago, asegúrolle que non. Vale, agora sí, remate. Iago Lestegas, me gustaría que fose vostede. Iso, o que dixen. Marta Val, PSDG-PSOE, Nerea Barcia, Partido Popular, Iago Lestegas, BNG, graciñas por participar, quedamos en tempo. Debate que poden volver a consultar. Dixo Digo ou dixo Diego? Bueno, pois témolo en vídeo podcast nas nosas redes sociais e na nosa canle de YouTube. Graciñas aos tres, boa semana. Boa semana.